¿Qué tal, señoras, señores? Muy buenas tardes y bienvenidos una semana más a este espacio de la entrevista. Aquí en Televigo contamos en esta ocasión con la presencia vía telemática, eso sí, de Santiago Lago, que es catedrático de Economía Aplicada de la Universidad de Vigo, director del Foro Económico de Galicia y coordinador de la Comisión de Expertos para la Reconstrucción de Galicia. Santiago Lago, ¿qué tal? Buenas tardes. Boas tardes. Hola, boa tarde. Moitísimas grazas, e nunca mellor dito, por atender a nosa chamada telefónica. Falaba eu de que é o coordinador desa comisión de expertos chamada pola Xunta de Galicia para facer unha serie de estudios vencellados á reconstrucción económica de Galicia. Bueno, primeiro facer unha pequena valoración de como foi ese traballo logo de, me parece, 8 reunións, incluso co propio presidente, non? Bueno, foi moi intenso, porque foron reunións co presidente, efectivamente, estas 7 ou 8 reunións, pero nós prácticamente eran todos os días, domingos, feriados, é dicir, foi un traballo moi intenso ao longo de 7 semanas. Bueno, estamos satisfeitos co acadado, non foi doado, porque era un grupo heteroxéneo, pero houve moita complicidade entre as partes, non tivemos crises, non, que é moi importante nun grupo tan heteroxéneo, non houve crises, todo foi, en algúns casos, con moita discusión previa, pero houve consenso en todo. Nesa comisión, a maiores de tres, se non me parece, tres conselleiros eran, ou catros que estaban presentes, tamén había xente como, por exemplo, Ignacio Fernández, que é director xeral de Finanzas de Inditex, o Rosa Sánchez, vicegobernadora del Banco de Desarrollo del Consejo de Europa, ou incluso Fernando González Lase, quen fora presidente da Xunta de Galicia co PSDG-PSOE. Non sei se esta experiencia tense repetido tamén noutras comunidades autónomas, a mí a verdade é que non me sona, ou é unha experiencia pionera no conxunto do Estado. Pois, do que eu sei, non. É dicir, hai outros formatos, traballos encargados a laboratorios de investigación, a grupos de investigación, pero un grupo de expertos creado ad hoc, ademais en tempo real, é dicir, con moi pouquiño retraso, estábamos a traballar nos a mediados de abril, pois que eu saiba non. Bueno, vos tivestes o encargo de facer ata 4 informes. O primeiro deles era falar un pouco da repercusión da pandemia nos aspectos, sobre todo, obviamente, económicos do noso país, de Galicia. Gustaríame pedirche un pouco unha primeira valoración de como nos ten afectado a nós e tamén en comparación con outras rexións de España, se nos afectou máis ou menos. En que punto está agora mesmo Galicia económicamente? Realmente fixemos 4 documentos, un sobre a liquidez, outro sobre cuestións de ERTE e emprego, un terceiro documento sobre solvencia das empresas, e o derradeiro documento, que é o máis extenso, prácticamente a metade do informe final, que é o que ten que ver con dinamización e reactivación. No que atinxe ao impacto da crise económica, pois o impacto é semellante nun primeiro momento ao resto de España, porque basicamente o que ocorre é que pecha todo. Pecha todo. Temos nas primeiras semanas, mesmo cando houve o confinamento que deixou só as actividades esenciais, aí, pois prácticamente en toda España estábamos a medio gas, non? Onde hai a diferencia máis grande é cando se comeza a abrir. Aquí é a grande diferencia, onde, pois, Galicia, sí, amosa un diferencial positivo respecto aos demais, fundamentalmente porque chegamos antes as fases, non? Estamos vendo agora, onde entrábamos na fase desta normalidade relativa, que me costa moito usar o Esa termo nova de normalidade da que falan. normalidade relativa, e, polo tanto, isto se nota, non? Probablemente o indicador que o está reflectindo mellor é o gasto, o uso das tarxetas bancarias, non? Onde vemos claramente que Galicia, xunto a Asturias, é onde se recuperou máis o gasto con tarxetas, non? Polo tanto, o que un agarda é que os datos deste segundo trimestre en Galicia sexan significativamente mellores que a media española. E logo, bueno, pois o que temos que pensar é que a nosa estrutura productiva axuda todo o que ten que ver co sector primario. Mesmo hai empresas que están facturando máis que nunca, polo tanto o sector primario está tendo un bo comportamento comparado. O que máis está a sofrer é o turismo, sen unha dúbida,
ramas venceladas ao turismo, pois a hostelería ou cultura, espectáculos, pero isto pesa comparativamente menos en Galicia que en outras partes de España. O extremo sería Canarias ou Baleares, nos estamos pois noutro lado, onde pesa importante, pero non tanto como noutras partes, non? E logo, pois, pensamos na automoción, por exemplo, que é un sector moi castigado, dende logo as vendas, o están, pero tamén a produción. O que ocorre que aquí tamén Galicia está sendo unha excepción, Vigo está sendo unha excepción, porque o ritmo de recuperación da produción en PSA está sendo, en termos comparados, espectacular. Es decir, estamos con casi normalidade en producción en PSA, non? E, por lo tanto, isto tamén nos axuda. É dicir, o Banco de España alertaba, dicir, bueno, pues os territorios que teñan a automoción que sexa moi importante van ter un freno, non? Bueno, pois en Galicia non estamos vendo. Por lo tanto, creo que hai moitos factores que invitan a pensar que en Galicia vamos caer menos e tamén Esa era a pregunta. O Banco de España fala dun escenario de ata unha caída incluso do 15% do PIB, ou entre 9 ou 15, depende de algúns factores, se hai ou non hai un rebrote, tamén do paro que se podería ir ata máis alá do 20%. Dende a túa opinión, dende o Foro Económico de Galicia, Galicia sufrirá máis menos esta baixada tanto no PIB como do empleo. Portarémonos nos mellor que o resto de España? Sí, menos en dúbida, menos en dúbida. Todos os xeitos, hai como dous escenarios e hai unha posibilidade, non? Que a posibilidade de que haxa un rebrote que teñamos que mesmo confinarnos de novo despois do verano. Non? Aí a OCDE nos sitúa moi mal no conxunto de España, di que sería o país máis afectado en caso de haber un rebrote. No caso sí, pero eso ten que ver moito co turismo, non? É dicir, co peso do turismo, porque obviamente o sector grande máis afectado polas restriccións á mobilidade, non? Pero o que digo é que ese 15%, ese menos 15 do Banco de España, nós no foro falábamos dun menos 19, non? Pero iso é o caso de que houvese un rebrote que nos levase a un novo confinamento. É dicir, non é algo que sexa moito menos probable, pero unha posibilidade que sirve sobre todo para alertarnos de que temos que ter confianza, pero non exceso de confianza. O peor que nos podería pasar é esquecer todo o vivido, comenzar a facer as cousas como na bella normalidade e que estivéramos de novo nunha situación como a de abril, pois no mes de setembro. Non? Eso sería terrible. Pero deixando eso a marxe, o que nos den os resultados dos diferentes escenarios tamén en Galicia, é que estaremos no entorno do menos 9%, menos 10% no conxunto de España, e Galicia vai estar un poquinho mellor. Galicia vai caer menos este ano, non teño ninguna dúbida sobre isto, bueno, en termos comparados a recesión será menos dunha recesión moi diferente ás que houve ata o momento, porque é unha recesión directamente porque pecha a economía. Claro. Non hai problemas de fondo económicos, como no ano 2008, 2009. Aquí simplemente para a economía, lóxicamente, pues, todo o que non faz esas semanas nas que estás confinado, pois eso arrastra no conxunto do ano. E ademais, neste caso, unha crisis que afecta máis a nivel global que no ano 2008, que afectou tamén a moitos países do mundo, pero que estivo quizá máis focalizada pois, en determinados países. Houve rexións do mundo que bueno, pois non se viron tan afectadas, e neste caso é unha crisis máis globalizada que afecta a todos por igual, entre comillas, claro. Sí, tes toda a razón, isto hai que salientalo. É unha crise que nos está afectando a todos, tamén na Unión Europea, e isto tamén fai que as solucións, as receitas, pois sean máis xerais, son para todos. Isto nos convén, non? No sentido de que se no ano 9 e 10 pois estaba procesando rescates a 2, 3 países europeos con moitos problemas no sur, agora mesmo sabemos que temos un problema no conxunto. Todos vamos ter un menos 6, menos 7, menos 9% neste ano, e, por lo tanto, eso hai que afrontalo. E nese senso é moi positivo. Pero tamén hai que salientar a forte asimetría que vai producirse. Nestes momentos hai empresas que están traballando, que están facturando xa en niveis semellantes aos do ano pasado. E hai outras que están lonxísimo. Hai outras que aínda non abriron. Non? Entón, nese senso, no que a idea da prolongación dos ERTES no tempo, de medidas especiais para estas ramas produtivas e empresas particularmente afectadas é básico, non? Todo o que ten que ver co mundo da cultura, o que ten que ver como do turismo, a restauración. Claro, que hai moita asimetría. Por exemplo, os taxistas o están pasando francamente mal, non? E isto é algo que, ademais, eles
no fondo, pois son as víctimas, non, de medidas que son razoables que hai que tomar, fin, de freno, de distanciamento, de que non cheguen os turistas, bueno, eso hai que tomarlo, claro, pero logo eles son sofredores. Por lo tanto, temos que artellar medidas, é dicir, a todos nos afecta isto, esta pandemia afectounos absolutamente a todos, pero hai algúns que lle afectou máis, hai que concentrar os esforzos neses colectivos máis afectados. Agora falaremos das medidas, pero primeiro preguntarche diante de que tipo de reactivación económica estamos, pensas ti, nunha saída en V, nunha saída en raíz cuadrada, ou como dicían dese símbolo de Nike, vai nos afectar obviamente neste 2020, evidentemente tamén no 2021, din que o último ano podería ser xa o 2022, pero diante de que tipo pensas, Santiago, de reconstrucción, de reactivación económica que estaremos? Bueno, pues depende como se comporte o virus. Eu creo que este é o factor fundamental. Eu sigo pensando en termos de estearios. Se o virus é un rebrote, se volta a haber un confinamento, pues claro, o esteario muda radicalmente, ¿no? Pero si desbotamos esa posibilidade, si pensamos que o comportamento do virus non vai ser moi negativo, que vamos a aplicar as medidas de saúde pública precisas, que se hai confinamentos son confinamentos moi localizados, mesmo, en fin, por cidades, eu creo que nese caso vamos ver un rebrote xa importante a finais deste ano e, dende logo, no ano 2021. Seguramente en 2021 aínda non cheguemos ao nivel de 2019, é dicir, en 2021 vamos subir menos do que caemos en 2020, pero en 2022 xa estaríamos no nivel de 2019. Por lo tanto, sería unha V, pero unha V asimétrica. É dicir, non vamos subir tanto en 21 como que baixaremos en 20. Pero bueno, se baixamos no 20 un menos 9, subimos no 21 un 7%, pois prácticamente sí poderíamos estar falando dunha saída en V. Para min, nestes momentos, é o esteario máis probable, eu vexo moitos elementos que nos levan a pensar nisto, pero para o conxunto da economía vai haber sectores que les vai costar máis, vai haber sectores, isto vimos claramente no grupo de expertos, vai haber sectores que van ter un ano 20 malísimo e un ano 21 que a recuperación vai ir máis a moriño. Falas dese comité de expertos, dese traballo, desas propostas para a reactivación que agora o Goberno da Xunta adaptará ou tomará decisións políticas ao respecto, pero se nos podes sumariamente, obviamente, resumir un pouco por onde debería ir, pensades vos, o camiño desa reactivación. Cales son esas medidas a corto, medio e longo plazo que se deberían tomar para canto antes sair desta crisis e volver aos parámetros anteriores? Bueno, no informe desenvolvemos ata 76 liñas de actuación, por lo tanto hai moito material, hai propostas que teñen que ver máis con decisións que se adoptan en Madrid, que se adoptan polo Goberno Central, pero nós creemos que é importante que Galicia teña unha opinión e teña un criterio sobre todas estas cuestións. Non nos limitamos só a competencias autonómicas, ¿no? Aí está ese reparto, ¿no?, de 16.000 millóns que se teñen que facer entre as comunidades autónomas e que, por exemplo, Galicia considera injusto, non? Polo criterio que se utiliza. Aí é verdade que estamos mellorando, un asunto que a mí me toca moi de perto pola miña especialidade investigadora, ¿no?, en cuestións de finanzas autonómicas. Eu creo que aí está habendo movimentos na boa dirección e, polo tanto, pois, ao final o que lle vai tocar a Galicia é unha cantidade perto do que sería o razoable, non 1.000 millóns, pero perto de 700, 800, seguro que remataremos por aí, non? Por lo tanto, bueno, eu creo que esa parte está ben encarrilada, non? En xeral, nos vemos a crise, obviamente que hai que poñer en riba da mesa medidas de tipo defensivo, é dicir, temos que defendernos fronte aos efectos da crise, hai que corrixir os problemas de liquidez, de solvencia, as empresas con problemas, todo isto hai que facelo, obviamente, pero hai que aproveitar a crise como unha oportunidade para facer dúas cousas fundamentais. A primeira, reformar. Temos que reformar cuestións que sabemos que non están ben, que non funcionan ben. Un momento como este, un momento de catarse como o que estamos a vivir, é un bom momento para facelo. Estamos a falar, pois, dos problemas de exceso de burocracia, de dilatación dos prazos, non? Moitas veces os prazos na administración se dilatan sin que eso achegue nada en termos de seguridade xurídica, simplemente pois que os papéis están tempo de máis
nas mesas, non, dos responsables correspondentes. Creo que isto hai que corrixilo claramente. Temos que avanzar, sen ninguna dúbida, na variación de políticas públicas, en mirar que os cartos públicos se gasten do xeito máis rendible socialmente que poidamos, ninguna dúbida. Temos que mudar o xeito no que traballa a administración, pero temos tamén que aproveitar millor ese enorme potencial que nos dan as universidades galegas, que son boas en perspectiva comparada, pero que probablemente a sociedade e o país non está tirando partido delas como deberamos. Esa transferencia é fundamental. A Universidade de Vigo en particular está traballando nisto dende hai tempo, pero temos que seguir e temos que avanzar. Entón, hai unha serie de reformas que plantexamos que creo que son moi interesantes. A carón diso, bueno, a realidade é que Galicia está por baixo do seu potencial. A economía galega está por baixo do seu potencial dende hai tempo. Temos recursos ociosos, probablemente o máis salientable é o que ten que ver ca terra, o que ten que ver co monte, o que ten que ver co abandono de terras. Non? Todo iso é un recurso inmenso que estamos desaproveitando, pero en xeral Galicia ten un enorme potencial en todo o que ten que ver recursos naturais, medio ambiente, circularidade, enerxía, todo isto encaixa perfectamente cas liñas estratégicas da Comisión Europea, que a idea da economía sostible, do futuro sostible, encaixa perfectamente a transición enerxética. Por lo tanto, temos que apostar por iso, poñendo arriba da mesa grandes proxectos tractores que nos permitan dar un chimpo. Isto non o fixemos nos tempos en que as cousas ian ben, fomos adiando todas esas reformas, bueno, íbamos tirando, pero agora vemos pois que a enerxía vai por outros camiños, que as centrais térmicas pois non son o futuro, que temos que aproveitar mellor os nosos recursos, que temos que reciclar máis, que temos que traballar máis en novas fontes enerxéticas, etc. Entón, aí a chave está en mesturar iniciativa pública e iniciativa privada, é dicir, colaboración público-privada, en poñer en riba da mesa grandes proxectos que nos permitan dar un chimpo en canto a sostenibilidade da nosa industria, da nosa economía, pero ao mesmo tempo compensar pois todos os peches de empresas e as perdas de postos de traballo que vamos ter como consecuencia desta recesión. E aí, iso é o que nos chamamos xogar a ataque, é dicir, bueno, está ben, hai que xogar unha parte defensiva, hai que conseguir pois compensar todos eses envites da crise, pero tamén temos que aproveitar a crise como unha oportunidade, porque Galicia pode facerlo. Nesa oportunidade xoga un papel moi importante a Unión Europea, que logo de semanas de ser un pouco reticente aos famosos eurobonos, por exemplo, ao final aprobáronse, pois, me parece que máis de medio billón de euros de axudas. Bueno, a España tocaríanlle 140.000 millóns a fondo perdido, axudas para dinamizar, xa dixo Nadia Calviño, a ministra de Facenda, que deberían ser postos a disposición de proxectos tractores, proxectos que tiren da economía. Así mesmo tamén o dixo o presidente Feijóo, precisamente a raíz da presentación do vosso último documento que vai a presentar a finais deste mes de xuño 4 grandes proxectos para tratar de dinamizar e de modernizar a economía galega. Non sei se ti nos podes adiantar un pouco ou onde pensas ti ou cales pensas ti que deberían ser eses 4 piares fundamentales que tiren do conxunto da economía galega. Bueno, eu creo que non hai un límite de proxectos. Isto é o primeiro. É dicir, non son 4, poden ser 4, 8, 10, 12. Eu creo que o número é amplo, porque as oportunidades están aí. O que sí creo que é moi positivo é empezar por poucos, non? Porque isto é un novo xeito de traballar, vai ser un reto, sen ninguna dúbida, implementar os proxectos e o mellor é empezar por poucos que sexan particularmente, en fin, que haxa un interese particular tamén no sector privado por parte de empresarios. Para mobilizar tamén capital. Sí, a partir de aprendizaxe neses proxectos, pois estendelo a outros. Non? Eu creo que están nelo, porque non podemos agardar a que cheguen os cartos europeos. Non podemos agardar a que cheguen os cartos europeos porque sabemos que en Bruselas as cousas van moi a modo, que non podemos agardar, que igual ata o ano que ven ou a finais deste ano non temos recursos e, polo tanto, o que temos que facer, igual que se fixo ca creación do grupo de expertos e a definición de posibles estrategias, o que temos que facer é empezar a implementar e, bueno, logo ir xa encaixando as pezas financeiras que nos veñan de fora, non? Pero non podemos agardar porque, en fin,
temos un problema económico nestes momentos, non é un problema económico a 6 meses vista, é un problema económico hoxe, non? E, polo tanto, temos que actuar xa hoxe. Por tanto, o financiamento europeo absolutamente fundamental, encaixan estas liñas de proxectos tractores, encaixan perfectamente co que está tentando dar pulo a Unión Europea, pero non podemos agardar. Temos que arrancar xa con esta iniciativa que vai exixir seguramente a creación dun fondo de financiamento, un fondo de investimento moi grande, participado pola Xunta de Galicia, pero financiado con non só cartos da Unión Europea, sino cartos de organismos multilaterais. Nós defendemos isto, o Banco Europeo de Inversións, por exemplo, ¿no? Que ten a posibilidade de poñer cartos sobre a mesa de proxectos que realmente sexan proxectos gañadores, ¿no? Por iso é mellor empezar por poucos, pero que todo o mundo vexa claramente, pois, os investidores privados, os bancos de financiamento multilateral, a Unión Europea, que todo o mundo vexa que realmente son unha aposta de futuro e é o que temos que facer. Pechamos as térmicas, moi ben, pois que proxectos alternativos temos para compensar as perdas de postos de traballo e de actividade económica dese peche? Eu creo que estas son as preguntas que temos que postar con este programa, non? Por ir ao concreto, nós temos un potente sector da automoción, tamén un sector agroalimentario, pero, por exemplo, temos o 45% da masa forestal de toda España, o monte que ti dicías que estaba non abandonado, pero infrautilizado, ou estou pensando tamén, por exemplo, na eólica marina, houve movimentos, incluso no capital de unha empresa importante na Coruña, Greenalia. Non sei se, por exemplo, estes dous, ou cales, por ir ao concreto, ti nos podes decir que poderían ser apostas gañadoras de cara ao futuro, tamén nesta nova economía, non? máis ecolóxica, digamos. Sí, sen dúbida. Eu creo que hai estes, hai outros en riba da mesa, que hai moitas oportunidades. Que isto é o rechamante. Eu isto veño escribindo dende hai tempo, que Galicia, que ten un PIB per cápita que está despois de mellorar moito nestes últimos 20 anos, pero estamos no 90% da media. Ainda somos unha comunidade autónoma pois que xa está na parte media baixa da clasificación, pero non chegamos aínda a media, non? Galicia ten recursos para estar por riba da media. Galicia ten recursos para ser un territorio rico, porque non só é estes recursos naturais, non é estas cuestións que estamos a falar, senón que xa temos moito capital humano. Temos moito capital humano nas empresas, temos moito capital humano nas universidades, nos centros tecnolóxicos, claro, a chave está no xogo cooperativo. Que todos participemos cooperativamente nas iniciativas, non? Eu confío que, efectivamente, que estes proxectos tamén consigan que haxa unha colaboración. O que eu sei é que xa nesta mesma semana a Xunta vai empezar a revelar algúns dos proxectos que xa ten máis ou menos preparados, non? Creo que vai ser algo que o presidente anunciará ao longo desta semana, pero, bueno, eu creo que non vai haber grandes sorpresas, non? Isto que estabas a comentar, porque son as oportunidades máis obvias. E isto hai que consugalo un pouco co estado das contas públicas do noso país. Estou falando da débeda, non? Que temos en Galicia, que é elevada, pero un chisco por debaixo da media española, non? Que, bueno, pues temos unha débeda que ronda o 100% do PIB, ou incluso pode superalo. Cal é a situación das nosas contas públicas que permitan ter algo máis de manga ancha para poder dispor de recursos? Sí, claro, isto é un factor que xoga ao noso favor, claramente. Fomos unha das comunidades autónomas que máis cumpliu cos obxectivos fiscais no pasado, que menos débeda acumulou. Nestes momentos, pois, se estivésemos na media das comunidades autónomas, teríamos unha débeda ao redor de 3.700 millóns máis. Por lo tanto, o noso endebedamento é inferior nesta magnitude e o que queremos no comité de expertos é que o goberno central deberá darnos unha marxe para usar unha boa parte deste marxe, deste diferencial que temos, non para financiar gasto corrente, non para financiar gasto ordinario que xere déficit, senón para participar no capital destas novas iniciativas. Eu creo que aí, sen ninguna dúbida, financiamento europeo sí, financiamento multilateral sí, financiamento privado sí, pero o liderado da Xunta baséase en ter tamén os recursos para participar no capital destas novas iniciativas, non? Por lo tanto, o noso marxe ven, sobre todo, de aí, dese menor endebedamento, pero tamén a posibilidade de utilización de fondos europeos,
aínda non gastados que nos dan un marxe diferencial respecto a outros territorios. Por tanto, tamén no terreo das posibilidades financeiras estamos mellor que outras partes de España. Non só no terreo das oportunidades, senón no terreo das posibilidades financeiras. Se eu me comparo con Canarias ou compárome con Baleares, claro, é dicir, nós temos un esteario moitísimo máis favorable para sair desta ca eles. Non? Probablemente, se me preguntas, eu creo que non hai ninguna comunidade autónoma en España que teña un esteario por diante con máis potencial que a nós. Primeiro, por as oportunidades ociosas, por os recursos ociosos que temos e as posibilidades que temos, o capital humano que hai no país e o marxe financeiro, as posibilidades financeiras que temos que outros non teñen. Por tanto, se xuntamos todo isto, eu estou convencido de que da crise vamos a ir fortalecidos e con máis autoconfianza. Non? O sea, a mesma confianza que nos dá ter un sector de automoción como que temos en Vigo, non? Que é o mellor de España, non hai dúbida, somos os mellores. Que temos unha multinacional no textil pois que é a mellor europea. Bueno, pois podemos xogar a moitas cousas así, non? É dicir, temos realmente capital e recursos para liderar e para ser vos. Non en todo, é imposible ser bo en todo, somos un país de menos de 3 millóns de habitantes, pero sí podemos ser líderes en moitas cuestións, non? Líderes españoles e mesmo en algúns casos líderes europeos ou líderes mundiais, como somos pues, na conserva, por exemplo. Non? Decir, que hai moitos exemplos empresariais que demostran que Galicia ten unha capacidade real de ser realmente boa. Pois xogalla que así sexa, do mesmo xeito que fomos os primeiros en abrazar, en alcanzar esta nova normalidade, pois que sexamos dos primeiros en sair da crisis e se cadra reforzados porque iranos moitísimo mellor a todos nós, obviamente, que do que se trata. Santiago Lago, catedrático de Economía Aplicada da Universidade de Vigo, director do Foro Económico e coordinador desa comisión de expertos para a reconstrucción de Galicia. Moitísimas grazas pola túa presencia, pola súa presencia aquí en Televigo vía telemática nesta entrevista de sobra interesantísima. Graciñas, de verdade. Gracias a vos. Pois a vostedes tamén moitísimas grazas pola súa presenza ao outro lado do televisor. Agardamoslle a vindeira semana cun novo invitado ou invitada e cantón, xa saben, sexan felices. Veña, graciñas. Hasta logo.